reciben as medallas que os acreditan como gañadores do primeiro torneo de fútbol sala de base Lugo Sala. As finais das distintas categorías, Benxamín, Alevín, Infantil, Cadete e Xuvenil, xogáronse no pabillón municipal. Este primeiro torneo de Nadal foi un éxito deportivo e de público. Grazas a iso, terá continuidade. Para a cidade é moi importante que este torneo vaya para arriba, é o nosso primeiro torneo e esperemos que nos sucesivos anos consigamos que isto crezca con máis equipos de fora, que vengan outros equipos de outras cidades que non sean as de Toledo, que estamos moi encantados de que vengan con nosotros, Toledo, Salamanca, Valladolid, pero que tamén vengan de outros lugares como pode ser de Valencia, de Barcelona. A competición contou co apoio da Deputación e o Concello de Lugo, que felicitaron os organizadores pola boa marcha do torneo. Creo que con un grandísimo éxito tanto de público como de participación e ademais, bueno, pois con algún dos equipos daqui da provincia, concretamente do Concello, chegando a alguna desas finais e alguna semifinal. Co cal, un resultado positivo e agardamos que o ano que ven máis e mellor, non? E sobre todo nunhas datas tan sinaladas. Nos apostamos polo deporte, dedicamos unha parte importante do orzamento a potenciar o deporte e como non tiñemos que estar aquí, non? Polo demais, pois un torneo de gran nivel, moito nivel nas gradas, moito nivel deportivo, a organización perfecta. A final xuvenil enfrontou a UD Las Rozas Boadilla co FS e o Fon Cuéllar. Gañaron os madrileños por 2-0. Ha sido un torneo moi competido, con moi buenos equipos. Hemos sabido jugar bien e hemos sido un equipo e os resultados nos han acompañado e campeones, e agora vamos a celebrarlo. O Parrulo Ferrol fixose coa vitoria nas categorías de Cadete, Alevín e Benxamín. En infantil, o gañador do torneo foi o Moprilasa Toledo. En todas as categorías, a competición foi un exemplo de deportividade. O resto de equipos moi buenos, moi competitivos, moi fuertes, e a afición, pois, moi ben, moi respetuosa con os demás, e así que perfecto todo. Os benxamins deron prova da súa competitividade. Venimos del Club Moprisala e este torneo nos han ganado casi a maioria das finales el Porulo. E ha estado bastante ben porque ha molado en las habitaciones, los partidos, como nos animaban e como animábamos nosotros. Afán de superación tamén entre os alevins. Hemos perdido na final contra el Parrulo, pero bueno, ha sido un honor jugar con estos jugadorazos este torneo e que se non fuera gracias a ellos non podría estar aquí. Ás veces pérdense partidos, pero sempre hai que manter o amor propio. Somos un equipazo e estábamos cansados, entonces, bueno, costaba máis meter gol e tal, pero, bueno, al final somos un equipazo e se non estuviéramos tan cansados podríamos ganarla quien fuera. Entre os alevins, comprobamos a satisfacción coa afección de Lugo. Me ha parecido moi ben, pero me habría gustado ganar e me lo paso ben. Eloxios tamén para a afección lucense dende a categoría infantil. La afición en Lugo estuvo moi ben. El primer partido non empezamos moi ben, empezamos empatando, pero dimos un arrancón e os últimos dos partidos de grupos los ganamos e en semifinales jugamos moi ben, ganamos 5-0 al Lugo e en la final sufrimos, pero ganamos a penaltis. Foi un torneo de Nadal moi disputado, no que o deporte de base deu unha lección, o valor do esforzo, a deportividade e o respecto polo rival.